proposición non de lei porque obviamente coincidimos coa preocupación que nela se expresa. A reordenación das áreas sanitarias que a Consellería está a efectuar redunda nas desigualdades sociais, empeora a organización e o reparto de recursos e crea centros de primeira, de segunda e de terceira categoría. A orde que regula esta ordenación, valga a redundancia, ou máis ben esta desorde, ven a unirse o contido da Lei de Garantías Sanitarias que coa elección de centro e a posibilidade de que nos envíen a calquer centro público ou privado de Galicia afondan no desmantelamento da nosa sanidade, vía privatizacións, vía desorganización e descapitalización. Resulta unha irresponsabilidade desmantelar a área de Vigo trasladando, primeiro, pacientes que son atendidas e atendidos no Chubi a Santiago. Primeiro porque afecta a especialización de profesionais sanitarios, pero sobre todo porque para os pacientes que se teñen que mudar de área para algunhas especialidades, Santiago é peor opción e rexeitada pola poboación. E isto é así, sinceramente, moi sinxelo, porque queda máis lonxe. Vigo está a metade de tempo que, Vigo está a metade de tempo que Compostela de Pontevedra, o que implica, obviamente, máis perda de tempo nos desplazamentos para familiares e pacientes, máis gasto nas viaxes e con máis dificultades, e unha viaxe, por certo, na AP9, máis cara a Compostela que a Vigo e que non para de aumentar. E todavía non sabemos como se van xestionar tampouco os traslados urxentes. Como van valorar se trasladan a Vigo ou a Compostela dependendo da ausencia e da patoloxía. Nos, pola nosa parte, defendemos unha sanidade pública, universal, gratuita e igualitaria para todas e todos en Galicia. Por iso, defendemos as melloras sanitarias en Compostela e nos concellos veciños, melloras en atención primaria, na especializada, e así tamén o refletimos nas emendas que presentamos o Partido Popular nos orzamentos e que o Partido Popular rexeitou todas e cada unha. Pero esa mellora na sanidade pública de Compostela non vai vir polo desmantelamento de outras áreas sanitarias, senón pola mellora de todas elas. Sen embargo, esta reordenación non só non vai mellorar nin galeras, nin facer que se construan os centros de saúde de Compostela, prometidos dende fai moitos anos polo PP, nin vai facer que exista máis orzamento sanitario para Compostela. Esta reordenación o que vai a desmantelar as áreas de Vigo, Pontevedra e o Sanés. A Vigo se lle restan pacientes en toques de poñer máis medios para disminuir a barbaridade de listas de espera que a política do Partido Popular está xerando. Se justifica así que o novo hospital de Vigo, privatizado, vai a ter menos camas e servizos do proxecto inicial. Se justifica o nulo investimento en hospitais públicos que sufren un gravísimo deterioro, como continuamos vendo no Meixoeiro, con decenas de camas pechadas polas goteiras que, como denunciamos en rolda de prensa, conviven cos enfermos desde fai máis dunha década. É unha vergoña. Papéis, toallas nas fiestras, é un habitual. Eu traballei ali e os pacientes convivían con corrientes e humidades. Se justifica tamén así o convenio con Povisa, vergoñento, que lle regala centro aos vinteiros 10 anos 75 millóns anuais, máis o gasto en farmacia e outros gastos, reduciéndolle ademais 4.000 pacientes, polo tanto, incrementando máis os beneficios desta empresa privada. Mentre a empresa incumple sentencias en materia laboral do Tribunal Superior de Justiza a favor das empregadas e empregados na reducción de xornada ilegais. Pensan agora despedir, ademais, a 13 desas persoas e voltar a modificar as xornadas de 68 persoas máis. Unha desvergoña de empresa e unha desvergoña da Consellería de Sanidade e da señora conselleira ausente que debera dimitir que premia a explotación laboral e a falla de calidade inexistencia. Na área de Pontevedra se justifica a ausencia de ampliación do Hospital de Montecelo. A Xunta seguirá prometendo todavía a radioterapia, hemodinámica e cardioloxía intervencionista como facía no 2011 para o Hospital Público Privado que decían que pensaban construir. Minten vostedes máis que falan. A realidade é que a sanidade de Pontevedra segue en pleno desmantelamento. E nos Sanlés levan unha década agarrando ampliación prometida enésimas veces e que nunca chega. Se Pontevedra pase ser de segunda, Sanlés de terceira ou incluso de regional. Ano tras ano, as mentiras do Partido Popular saen a relucir na inexistente ampliación que, unha vez máis, fai tan uns días, expiraba o prazo de presentación do proxecto por parte de Cofeli, a empresa encargada. Mentira tras mentira, privatizacións e recortes, modelo Partido Popular. Partido Popular que despreza, como xa fixo na Comisión de Sanidade, as persoas profesionais e cidadanía que se manifestan en multitudinais
movilizacións contra a súa política privatizadora. Nos, pola nosa parte, seguiremos tamén a rúa o 13 en Vigo e o 14